tardes a todos. Me han castigado aquí a la mesa de los niños y no sé. Será porque soy grande, a lo mejor, no sé. Benvidos todos a este acto de presentación do libro Tiven a chave, a bicicleta e os 4 libros que nos van a presentar hoy. Nos acompañan Francisco Castro, director da Editorial Galaxia, María Jesús Lorenzana, conselleira de Emprego e Igualdade, e, por supuesto, la autora del libro, doña Xoana Pintos, la autora deste libro que nos presentan hoy. Así que, sin máis dilación, vamos a empezar o acto. Ten a palabra o director de Editorial Galaxia, Francisco Castro. Moitísimas grazas, vicerreitor, querida conselleira, querida autora, queridas e queridos todos. Grazas por estardes hoxe aquí, neste lugar absolutamente impresionante. Cando entrábamos, decía a conselleira, ai que bonito. Non creo que ela na súa vida de política teña marcos tan fermosos como este. Por lo xeral serán bastante máis aburridos e serios que este Museo de Historia Natural da Universidade de Santiago que hoxe nos acolle. Non podía ser outro o escenario cando planificamos con Xoana Pintos esta presentación. Pois claro, eu, como adoitamos facer na editorial, pois suxerín algunhas librerías de Santiago, pero ela foi absolutamente categórica. Non, ten que ser no Museo de Historia Natural. E a verdade é que acertou, non? Porque realmente unha presentación dun libro pois é unha aposta de longo, por dicilo así gráficamente, e é moi importante o marco. E, dende logo, que estamos nun marco moi coherente con este libro, do que Xoana de seguido vos vai falar. Eu só quero, en nome da Editorial Galaxia, darlle as grazas á Consellería de Emprego e Igualdade por apoiar esta publicación e por apoiar dende hai 2 anos xa a través da Secretaría Xeral de Igualdade. Acompáñanos aquí Susana López Abella, a que sempre teño que dar as grazas por acoller esta idea hai 2 anos cando dende a editorial comprendimos que era moi necesaria a creación dunha colección de pensamento feminista. É unha colección que, de alguma maneira, servise para explicar, a parte de temas de actualidade feminista, pois o traballo das mulleres, aínda tan inacabado, a prol dun mundo máis igualitario, que eso sempre é moi bo para homes e para mulleres. Isto sempre me gusta moito dicilo. A colección nace hai 2 anos, van xa 11 títulos. Non hai, e debo dicilo así, non hai ningunha editorial no Estado español, ningunha editorial que publique tantísimo ensaio de corte feminista como esta colección da Editorial Galaxia. Por lo tanto, conselleira, máis unha vez, secretaria xeral, máis unha vez, grazas polo apoio, porque o voso sustento é moi importante para que isto poida estar. Consideramos que é fundamental este libro para explicar o acceso das primeiras mulleres científicas á Universidade de Santiago tan complicado. E, aínda que esteamos en 2021, pois a fenda de xénero segue aí. Estes días liamos na prensa algún caso de algunha importante investigadora galega que tivo problemas polo feito de ser nai, viu paralizada a súa carreira como investigadora. Bueno, son moitas cousas as que todas temos que cambiar para ter un mundo moito máis igualitario. Por a miña banda, máis nada, grazas, Xoana, por este libro e grazas, conselleira, insisto, por apoialo. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra doña Xoana Pintos Barral, autora do libro. Moitas grazas. O primeiro é agradecerlle, por suposto, a Editorial Galaxia que se me preguntara, fora ela a que se ofreceu. Non fun eu ali, viñeron buscarme, pedirme isto que casi un favor para min, que escribira un libro como este sobre mulleres, sobre un tema moi coñecido, un tema no que eu xa traballara na miña tese de doutoramento. E antes de entrar no libro, dicir que agradezo, pero a idea de facer este evento aquí, en un sitio tan maravilloso, é de Marcos González, as cousas, o rei, como é o César Roquedo, non? E que foi ele o que se ofreceu, que insistiu que era mellor, que era máis grande, era máis, e desde logo moito máis bonito. E, bueno, e continuando, pois eso, moitas grazas, por ademais esta colección, Feminismos, que ten uns enfoques tan variados, non? E tan diversa, a xente que
que fai que cada persoa ten un enfoque diferente e me parece moi interesante tamén. E logo, pois, eu creo que vou dicir eu, claro, que era necesario, porque falamos moito das mulleres, de visibilizalas, do papel que fixeron na ciencia, pero en realidade hai pouquísimo ou nada publicado. E sobre a Universidade de Santiago, nada de nada, non? Entón, pois isto apareceu a partir dun traballo de doutoramento, pero este libro non pretende ser ladrillo, senón ser simplemente un exercicio divulgativo, non? Para que calquera, sexa de ciencias, de letras, sexa universitario, non o sexa, menor ou maior, simplemente se entere e se interese por este tema. E, bueno, e este ano máis, quizáis, tamén, porque a Real Academia lle dedica o ano a unha delas, a Jimena Fernández de la Vega, e porque, ademais, estamos un aniversario tamén de unha grande feminista, sin discusión, dona Emilia Pardo Bazán. Entón, todo isto conflúe, parece que se xuntaron os astros, non?, para a publicación. Nada máis, fixen unha pequena introdución para entrar no tema da historia das mulleres na ciencia, primeiro dentro da antigüedade, a historia en Europa, como empezaron as mulleres a acceder ás universidades, para finalmente entrar no que nos interesa a todos os que estamos aquí, que é como está en Galicia, que pasou, dende cando estamos aquí, e como está a situación. Bueno, acabamos a día de hoxe, sería interesante seguir, quizáis ver exactamente como estamos hoxe. Hoxe non está solucionado o asunto tampouco. Outro día vin, por exemplo, que este último ano, ou, bueno, estes dos últimos anos, a solicitude de reducción de xornada por conciliación familiar foi nun 92% das mulleres, así que a cousa non está solucionada en absoluto. E, pois, non sei, agardar que vos guste e nada máis. E moitas gracias de novo. E aplausos. Moi ben, moitas grazas, Xoana. Ten a palabra Marcos González, director rei do museo. En primeiro lugar, quero dar as grazas a todos os asistentes, tantos que asistides físicamente aquí no museo, como toda esa xente que está neste momento conectada, dado que o acto tamén retransmítese por a plataforma de televisión, por el streaming. Entón, grazas a todos, sobre todo por acudir nun momento tan complicado, no que esta reunión sempre se miran con un pouco de recelo, e por iso, por suposto, agradezco tamén, en primeiro lugar, ao noso vicerrector da OSC, a Vicente, que atendeu rapidamente a nosa invitación para participar neste acto, por suposto, a conselleira, que representa aquí o Goberno galego, o director editorial, e, como non, a Xoana, claro, a Xoana. Despois falarei un pouquiño dela. Bueno, tamén quero pedir disculpas por as pequenas incomodidades que teñades neste momento, de visibilidade, en fin, derivadas de que este é un escenario moi pouco habitual. De feito, temos outro salón no museo que en este momento, por cuestións do protocolo COVID, non é utilizable, así que tuvemos que improvisar para poder dispoñer a todo o mundo aquí respetando esas medidas de seguridade. Con respecto a isto, teño que agradecer o traballo entusiasta de todos os traballadores e traballadoras do museo que argallaron todo o necesario para que podamos estar reunidos nesta sala. Espero, por tanto, que eses pequenos inconvenientes podanse levar mellor con un escenario, cando menos, singular. Bueno, quero tamén agradecer ao Servimat, que están ali caladiños, que resolveran todos os problemas de conexión, porque aquí hai moitas cousas, cables que non se ven, en fin, estiveron en todo momento atentos para que este acto podase, sobre todo, retransmitir, como decía, por streaming.
Despois, agora quero falar un poquinho de Xoana, non moito. Penso que vou falar en nome de todos os traballadores e traballadoras do museo. Temos que agradecer a Xana a realización deste libro por motivos obvios e, ademais, tamén que hai tanto o director de Galaxia como a propia Xoana aceptaran de inmediato a nosa proposta de facer a presentación aquí. A trayectoria de Xoana é de compromiso permanente, un compromiso permanente nesa importante tarefa que é a de visibilizar moi ben as achegas que teñen feito as mulleres á investigación científica. E, ademais, isto, ademais de ser unha tarefa complicada, moi complexa, é unha tarefa imprescindible. Xoana faino como todo o que fai, con entusiasmo, con moito entusiasmo, o mismo que está demostrando día a día no traballo neste centro. E, ademais, faino con rigor que lle dá unha formación científica que ten moi sólida, e, ademais, aúna a esa formación científica unha gran capacidade de divulgación. Por todo eso, como profesor universitario e tamén como membro deste museo, falo en nome de todos os traballadores do museo e traballadoras. Estamos moi orgullosos de que Xoana presente este libro aquí e, ademais, tamén estamos moi orgullosos da temática deste libro. Nada máis, simplemente quería decir isto. Eu remato estas breves verbas agradecendo de novo a participación de todos os presentes neste acto e tamén aqueles que nos están escoitando e participando de outra maneira por streaming. Nada máis. Moi ben. Moitas grazas, Marcos. Ten a palabra María Jesús Lorenzana, conselleira de Emprego e Igualdade. Pois moi ben, moitas gracias e boas tardes. Gracias en primeiro lugar a Francisco Castro, o director de Galaxia, e, por suposto, noraboa a Xoana Pintos por esta obra. Tiven a chave, a bicicleta e os 4 libros Mulleres Científicas na USC. E gracias tamén ao director do museo por acollernos, ti e todo o equipo, neste sitio magnífico e magníficamente organizado. Este libro está enmarcado, como ben sabemos, na colección Feminismos da editorial Galaxia, que é unha colección, penso que magnífica, porque está destinada a visibilizar o importante papel que están a xogar e que xogaron as mulleres en Galicia dende os diferentes prismas do feminismo, dicía a propia autora. Son libros moi diferentes, pero todos cunha mensaxe, cun obxectivo común, que é esa visibilización das mulleres e, polo tanto, tamén das súas problemáticas, das causas, das desigualdades. É un análise, penso que en profundidade, é un análise moi necesario. Nuria Capdevila, citada no teu libro, dicía: hai unha morte a destempo ou esquecemento. Pois precisamente por iso é tan necesaria esta obra que nos trae hoxe aquí a presentar, e son tan necesarias as distintas obras que están dentro desta colección de feminismos de Galaxia. Tiven a chave, a bicicleta e os 4 libros non é a única achega desta autora con respecto ao rescate das figuras femininas na ciencia. O comentabase a ti respecto da tese no ano 2015 titulada As mulleres nos estudios experimentais na Universidade de Santiago 1910-1960. É unha das túas múltiples conferencias e non só Marie Curie. Sen restar valor, por suposto, a figura desta física, desta química, houbo moitísimas outras mulleres relevantes no contexto da ciencia e que foron sepultadas polo seu tempo. Mulleres que todos e todas deberíamos coñecer para constatar que históricamente a ciencia non foi un oficio exclusivo de homes. É precisamente esa necesidade de ter referentes femininas o que é fundamental para animar as outras mulleres a que se introduzan nestas disciplinas. Remitíndome o que xa se estableceu no pleno da Unidade de Muller e Ciencia con motivo do Día Internacional da Ciencia
das mulleres e as nenas na ciencia, explorar o pasado e rescatar as achegas destas figuras nos ámbitos científicos resulta imprescindible para asentar referentes nas xeracións vindeiras. E se ben e convinte botar unha ollada ao pasado para apreciar os avances sociais ata a actualidade, o certo é que aínda queda moito por facer e tamén o comentabas ti, Xoana. Os estereotipos de xénero das disciplinas científicas forman parte da realidade e as institucións debemos involucrarnos para promover que as ciencias se beneficien, porque este coido que a palabra se beneficien das aportacións femininas. E as aportacións femininas na ciencia non son poucas. Así o constata a Unidade de Muller e Ciencia, din que na área educativa as mulleres son as que obteñen mellores resultados académicos, as que rexistran menores tasas de abandono escolar, as que participan en maior medida en actividades de aprendizaxe permanente, e as que engrosan as matrículas universitarias en carreiras vencelladas ás ciencias da saúde, supoñen o 76% do alumnado fronte aos homes, que son un 24%, e nas carreiras de ciencias o 52% frente ao 48%. Pero aínda que estes datos, evidentemente, reflicten as nosas capacidades como mulleres no ámbito académico, a elección de itinerarios formativos en estudios superiores sigue tendo un marcado sesgo de xénero. Por iso, administracións, universidades, a sociedade no noso conxunto temos que continuar deseñando actuacións como esta, como este libro, para divulgar a carteira de referentes científicas e a súa labor. Por iso tamén a Xunta, no papel que por suposto nos corresponde, pois estamos a traballar nunha serie de iniciativas vencelladas ao empoderamento feminino no eido das ciencias. Así o Premio María Josefa Bondenburger Planels, as científicas galegas máis destacadas, que se articula a través desta Unidade de Muller e Ciencia, o proxecto Mulleres de Portada, que pon o foco nas mulleres que exercen disciplinas científicas en Galicia e que souberon adiantarse o seu tempo, o programa Referentes Galegas, que pon en valor a figura das mulleres líderes no seu ámbito profesional, o proxecto para os centros educativos, tanto en secundaria como en bacharelato, ni máis ni menos iguais, de mulleres referentes tanto no rural como na ciencia, para aportar caras visibles de profesionais femininas líderes nestes ámbitos, ou o plan Proxecta Donas de Sí, dirixido a centros escolares e coordinado coa Consellería de Cultura, Educación e Universidades. Pois nesta mesma liña a obra que nos congrega hoxe aquí, que ofrece unha visión con perspectiva de xénero das científicas galegas no pasado século. Un libro que recolle as súas vivencias, os seus esforzos, as súas achegas á ciencia e, sobre todo, os seus obstáculos. Os obstáculos con que estas mulleres se tropezaron no seu momento. Obstáculos moitos dos cales, pois, efectivamente, aínda persisten a día de hoxe. Aínda temos obstáculos para acceder a determinados ámbitos no mercado laboral, existen obstáculos na fenda salarial en comparación cos homes, nunha dificultade en ocasións para a evolución profesional, a falta de corresponsabilidade nas tarefas do fogar, o que imposibilita, como ti decías en moitas ocasións, a conciliación. A autora manifesta no libro outros obstáculos máis específicos do ámbito educativo e da investigación e que quizáis sexan menos visibles, pero non menos preocupantes. Así se fala no libro da concepción arraigada entre a sociedade de que a muller era intelectualmente inferior ao home e que, polo tanto, tiña que confinarse ao papel do fogar. Tal era así que incluso entre a comunidade científica existiron determinadas teorías de que as investigadoras pois non podían ou non sabían, non eran válidos os seus criterios. Outro obstáculo atopábase nas constantes avances e recesos na legislación con respecto aos estudos femininos. Dentro deste contexto tan atroz para o avance feminista, sí que xurdiron importantísimas figuras que defenderon o papel das mulleres na sociedade e creo que merece a pena volver a resaltar, estando neste momento no aniversario do seu falecemento, a escritora Emilia Pardo Bazán, que en 1892 pronunciou as verbas: a educación da muller non pode chamarse tal educación senón doma, pois propón como fin a obediencia, a pasividade e a sumisión. Neste libro tamén se relatan feitos tan interesantes e tan reveladores como na nosa terra no ano 1900 existía unha fenda na alfabetización entre os nenos e as nenas.
Concretamente, tal e como expós no teu libro, 86,35% das mozas eran analfabetas, mentres que a instrucción dos mozos relucía o situarse no terceiro posto dos máis alfabetizados do Estado. Estábamos despois do País Vasco e de Cataluña. Este feito determinaba unha clara desvantaxe no pistoletazo de saída cara a unha ensinanza universitaria que era remotamente igualitaria. A instrucción feminina naqueles tempos era escasa, só accesible entre as clases máis podentes ou entre nenas que tiveran na súa contorna algunha figura normalmente masculina que pudese encauzarla, ensinarlle esas materias máis básicas. En moitas ocasións, unha gran proporción das disciplinas da escola viñan ligadas aos cuidados e ao fogar, dirixindo as alumnas cara a un futuro supeditado á súa familia. Daquela, moitas alumnas do ámbito científico, tal e como se expón no libro, non chegaron a exercer a profesión para que se formaron, ben porque coñecían os seus maridos nas aulas da facultade, ben por casarse e, en ambos casos, ter que apartarse das súas expectativas laborais para tomar rendas vencelladas aos cuidados das familias. Nesta obra é visible a loita de dúas forzas, as que desexaban relegar as mulleres á maternidade e ao fogar e aquela que apostaba polo potencial das alumnas e das científicas na sociedade. En calquera caso, aínda que o contexto social e as expectativas nas mulleres estaban construídas para dirixir o seu rumbo, resulta sorprendente a cantidade de científicas que saíron das aulas das nosas facultades, en concreto da Universidade de Santiago. Compre sinalar que con esta obra accedemos non só aos seus méritos, senón que tamén accedemos ás vidas, ás personalidades das distintas mulleres que están nestas páxinas. Isto é debido ao salientable traballo de investigación que fixo a autora, o traballo de arquivo e, por suposto, tamén as valiosas testemunhas dos achegados destas galegas que enriquecen máis aínda as biografías destas científicas. Por mencionar algunhas delas, podemos remitirnos ás irmás Jimena e Elisa Fernández de la Vega, as primeiras licenciadas en Medicina en Galicia no ano 1919. Anos atrás, Manuela Pico, a primeira licenciada de Galicia en 1900 e tamén a primeira licenciada en Farmacia. Ou a muller cuxas palabras outorgaron o título a este libro, Fernanda Monasterio. Ela estudiou Medicina, a pesares da opinión da súa familia, só contando co apoio da súa avoa, e acadou nos anos 20 a independencia que tanto ansiou dende que era nena. Tamén destaca o caso de Eugenia Pereira, que se licenciou en Química e Farmacia, exerceu como xefa de laboratorio químico e resentou unha farmacia e o laboratorio PEMUR, desde o cal elaborou patentes propias, como a fabricación de deterxente líquido, sendo o primeiro laboratorio español en conseguilo. Eugenia acadou estes logros hace case 100 anos. A procura da igualdade, creo que todos o temos claro, non é un debate, é unha necesidade, unha obriga imperante para toda a sociedade. Conseguir a igualdade é conseguir unha sociedade xusta, unha sociedade que goce de maior diversidade de perspectivas e, polo tanto, unha sociedade que nos va a beneficiar a todos e a todas. Pola miña parte remato xa, gracias á editorial Galaxia por convidarnos a colaborar con vos, por este magnífico traballo que creo que estades desenvolvendo, como digo, visibilizando a través desta colección a tantas e tantas mulleres, conseguindo, polo tanto, ese doble obxectivo, non só de visibilizalas, senón de tamén concienciar e sensibilizar as xeracións futuras de todas as posibilidades que teñen de cara ao futuro. Gracias a Xoana Pintos por rescatar a historia destas científicas tan fascinantes, por difundir os seus logros e, sobre todo, documentar os obstáculos con que estas mulleres se tropezaron para comprender mellor a súa historia, que non deixa de ser tamén a historia de todos nós e de todos os galegos e de todas as galegas. Moitísimas gracias a todos os que estades aquí hoxe acompañando a autora. De novo, gracias ao Museo por acollernos, porque non poderíamos haber escollido un escenario mellor. Así que, máis nada, e moitísimas gracias. Moitas grazas, conselleira, polas súas verbas. Tócame pechar o acto. Secretaria xeral, conselleira, directores, compañeiros, decana, director do museo, grazas pola acollida. Excusar tamén a presenza da vicerreitora de Igualdade, Mar Lorenzo, que quería vir, pero non pudo finalmente por ter outro compromiso anterior. Ben, Xoana Pintos
ven de presentar o seu libro co que pretende se divulgar o traballo das investigadoras e fomentar tamén a vocación entre as investigadoras máis xóvenes, que creo que é unha das cousas máis importantes e que temos que ter presente nas nosas estrategias. Precisamente as universidades temos como folla de ruta a Estrategia Europea Horizonte 2030 e entre as súas directrices sinálase como un dos seus temas centrais estimular o crecemento sostible, intelixente e inclusivo no continente. Neste senso, as universidades, como axentes dinamizadores do cambio social, temos a obrigación de participar activamente en fomentar unha sociedade igualitaria na que mulleres e homes gocen dos mesmos privilexios e teñan acceso ás mesmas oportunidades. Pero temos que facer autocrítica nas nosas propias universidades. Cando falamos dos nosos propios recursos humanos, os datos indican que as mulleres obteñen o 45% dos doutorandos, pero só son o 30% do personal investigador en activo e só ocupan un 18% das cátedras. Podemos falar dunha pérdida de talento que non se acaba de corrixir no tempo. As universidades e as organizacións científicas temos que considerar o xénero na nosa xestión, xa que isto terá un impacto positivo nas nosas políticas e nas nosas prácticas de recrutamento, promoción e retención de mulleres e de homes, e que iso, a súa vez, suporá un beneficio para a calidade da investigación. Non hai contradición entre a promoción da igualdade de xénero e a excelencia na investigación, máis ben ao contrario. Poderase alcanzar unha situación positiva, win-to-win, para o persoal investigador e para as súas institucións. Iso repercutirá na calidade da ciencia, da docencia e, en consecuencia, da transferencia que fagamos da mesma sociedade. Estes temas debense seguir abordando, pero non só por razóns de imparcialidade e de igualdade, sino tamén polo propio ben da ciencia, da docencia e da investigación para construir universidades fortes e excelentes. E iso repercutirá tamén na creación de empresas saídas das nosas universidades, de spin-offs, creando un tecido productivo de calidade, competente e competitivo a nivel internacional. Neste senso, a Universidade de Santiago mantén un compromiso firme e sostido de aposta pola integración do xénero na investigación, na innovación e nos procesos de transferencia da ciencia á sociedade, e particularmente en todos aqueles procesos que acompañan a creación de empresas spin-off. Hai 10 días que aprobamos no Consello de Goberno o terceiro Plan de Igualdade entre homes e mulleres e conta tamén con unha oficina de igualdade de xénero dende o 2006. Este compromiso ten o seu reflexo nos 15 anos de traballo do programa Women Emprende, desde 2006, pero formalizouse no ano 2011 coa firma do convenio Innovatia 8.3 entre a Universidade de Santiago e o Instituto das Mujeres, que ven de rematar precisamente o ano pasado e que temos agora renovado por 4 anos máis. A Universidade de Santiago e o Instituto das Mujeres desenvolven conxuntamente o programa Innovatia 8.3 co obxectivo de fomentar o espírito empresarial das mulleres no ámbito científico e tecnolóxico, además da creación dun modelo de intervención que integre a perspectiva de xénero nos procesos de transferencia de coñecemento e no proceso de creación de empresas de base tecnolóxica. Desde Innovatia, tanto a Universidade de Santiago como o Instituto das Mujeres temos deseñadas as ferramentas para que as oficinas de transferencia de resultados de investigación fomenten o emprendemento das súas universitarias, xa que o emprendemento de base tecnolóxica é tamén un asunto das mulleres. Concluo dicindo que as universidades do século XXI tamén son axentes dinamizadores e xeradores de emprendemento integral responsable e que debemos de aproveitar o talento e potencial das nosas universitarias. Tanto a ciencia como o emprendemento son asuntos de homes e mulleres. E incluir a perspectiva do xénero no noso traballo diario implica ter en consideración as condicións e as diferenzas duns e doutros. Grazas de novo, Xoana, pola túa labor no museo, por suposto, e tamén por plasmar o papel das mulleres investigadoras no teu libro, no teu recente libro. Grazas.